Ola petisqueiros e petisqueiras e benvidos a este séptimo e penúltimo capítulo do noso programa. Como ben sabedes, somos o alumnado da materia Literatura e Arte da Facultade de Formación do Profesorado no campus de Lugo. Eu son Noelia e vou a ser a vosa presentadora, pero detrás de min teño un equipo estupendo, formado por Nuria, Raquel, Sara, Mariña, Uxía e Olaya. Nesta temporada vámonos centrar no mundo da ilustración infantil e xuvenil, e que mellor que quedarnos na nosa terra para adentrarnos neste mundo. Con varios libros ilustrados no mercado e logo de ter realizado as ilustracións dunha gran variedade de obras de autores e autoras recoñecidos como Eva Mejuto e Fran Alonso, hoxe está connosco Bea Gregores. Hola Bea, en primeiro lugar, grazas por estar aquí e aceptar a nosa proposta. Queríache preguntar, que pensas de que estemos facendo este programa? Pois pareceme un programa fermosísimo e creo que moi necesario, verdade? Porque non creo que haya mellor fusión que un ilustrador para álbum ilustrado ou para cómic e un docente, non? Os futuros docentes que vades a ser vos. E como te sentiche cando recibiche esta invitación? Pois moi halagada e algo asustada, non? Sempre teño moito respeto polos profesorado, non? E sobre todo vos que vades a ser os futuros docentes, non? Teño moitísimo respeto por esa figura. Pois moitas gracias por esa valoración. Rebuscando un pouco sobre ti, limos que non hubo un feito na túa infancia que che fixera en plan de cantarte por esta profesión. Bueno, sí que hubo un feito que te fixo marcar por esta profesión, pero nunca tuveche esa idea dende ben cativa de vou ser ilustradora. Podes contarnos cal foi este feito? Pois a verdade é que é unha historia que gustame moitísimo contar, porque case todos os meus compañeros da universidade tiñan como un pasado moi bonito de o meu pai era pintor, o meu avó pois traballaba con madeira, non? Eu comecei por envexa. Que o meu irmán era un rapaz moi polifacético, sacaba as mellores notas do seu curso, tocaba o piano, tocaba a guitarra e por encima debuxaba. Cando pasou o tema do Prestige, houve unha especie de concurso no colexio que evidentemente debuxou e gañou. E a miña profesora gustaballe moito o que fixera, entón colocou nun armario na clase e todos os cursos dicía: mirade, ese debuxo do irmán maior de Bea. E todos, e Bea, ai que rabia me dá. Bea estaba harta, así que dixen, bueno, vou tentar facer algo eu tamén. Tentei tocar a guitarra, os dedos íanseme para atrás, non era capaz. Tentei estudar, dábanseme fatal. E probei diferentes cousas, ata que de repente collí un lápis e tentei debuxar e ata agora. Seguí debuxando hasta agora. Pois parece que foi unha boa idea, non? Sí. Moi ben, bueno, buscando sobre ti, estudache Belas Artes e logo fixache un máster especializado en ilustración, en álbum ilustrado e animación na Universidade de Vigo. En esta etapa formativa xa recibiche un premio. Sí. Podes nos contar un pouquiño como foi a túa experiencia nesta formación e como foi recibir ese premio xa, pois sendo estudante aínda? Pois a verdade é que a etapa universitaria foi unha maravilla, ao contrario do que a gran maioría de creadores sempre din que o renunciaron, que non lles gustou, pero foi unha etapa pois de estar aprendendo un montón e sendo moi consciente de que a vosa figura, a figura do docente na universidade non é tanto unha pauta específica a que seguir, senón máis ben é como unha especie de pequena guía para deixarte a ti facer o que ti queiras facer, non? Tendo moi en conta esa figura non tan pautada, eu fixen de todo na universidade. Estaba en delegación de alumnos, estudaba 2 idiomas, estaba traballando, estudando en 1000 cousas máis. Bueno, para dicirme que non se che daba ben estudiar, non sei eu. Bueno, o iba tirando. Daquela presentarme a varios concursos, entre eles, pois, o Xuventude Crea, que tiven a sorte de presentarme cunha banda deseñada. Eu sempre quixen ser artista e autora de cómic. Presenteime co cómic Egyptians, que era unha obra que falaba sobre os cambios e agora de enfrentarse un pouco ao futuro, non? Esa incertidumbre, sobre todo cando estás en carto de carreira, que non sabes hacia onde vas a ir e que vas a facer con tua vida, non? Falaba un pouco de todos esos medos e tiven a sorte de co meu primeiro cómic gañar un concurso que foi saltei, vamos, de ledicia. De feito, tes, bueno, non sei, como unha viñeta, no de que parece que como enfrentarte a esa incertidumbre ou a esos cambios, aparece, bueno, unha muller e un home, envolvense en plan, vámonos quedar aquí. Como unha mantiña, sí, non? En plan, vamos quedarnos aquí e logo que facemos, sí. Despois de coñecer os teus orixes como ilustradora, como te definirías a día de hoxe?
Non sei se vai quedar un pouco prepotente. Veña, dale. Comprometida, eu diría que sí. Falando un pouco, sobre todo polo que me din os demais, os escritores, a xente outros ilustradores, xente coa que traballo, a verdade é que desde o comezo tiña moi claro que quería facer un tipo de álbum ilustrado que fora máis reivindicativo ou máis divulgativo, non? Hai algúns ilustrados que son máis imaginativos ou máis fantasiosos, pero eu quería abarcar esa parte do álbum ilustrado que trata máis de traer ideas ou reflexión aos rapaces, non? Creo que a partir de aí, do meu inmenso amor por os libros, xa sexan álbumes ilustrados, banda deseñada ou incluso o libro xeto, que é algo que me apaixona moitísimo, quixen comprometerme coa divulgación e co libro en sí. Eu creo que comprometida é a palabra máis acertada. Pareceme moi boa definición, vaya. Facendo referencia ao estilo que empregas para levar a cabo as túas ilustracións, resultouche complicado atopar un estilo en concreto que te marcara? Non, a verdade é que non. Eu creo que ocorre de forma bastante natural, non? Igual que cada persoa ten a súa forma de expresarse, a súa forma de pensar, a súa forma de falar e de comunicarse cos demais, creo que os ilustradores o que vamos un pouco perfilando cal é a forma máis cómoda que tes de comunicarte co resto, non? Sai un pouco de forma orgánica. Ben, é certo que o meu estilo, por exemplo, non son unha ilustradora que teña un estilo moi marcado en cada libro, senón que depende un pouco do libro que trate, non? Se é un libro máis de recuperación de memoria histórica ou de biografías, tendo un realismo moito máis definido, e logo con libros quizáis máis imaginativos, son quizáis un pouco máis caricaturesca, non? Depende do que te pida o texto. Claro, entonces vas adaptando según as demandas que che fan, non? Tanto as editoriais como... Bueno, non sei moi ben, entonces tamén quero que me expliques como é cando te propoñen pois ilustrar un libro, quen dá as directrices, como é todo ese mundiño. Bueno, a verdade é que case sempre traballas directamente coa editorial, pero a mí non me gusta eso. A mí me gusta falar co escritor. Gústame saber cal é a súa visión do texto, cal é a súa interpretación da historia que me está a contar. Sempre falo con escritor e con editor, e a partir de aí o editor ten unha visión máis comercial, o escritor ten a visión literaria, e logo están o ilustrador que ten esa interpretación máis... O sea, que eres como o mediador. O mediador ou o punto máis metafórico dentro da narrativa. E iso fano habitualmente as demais ilustradoras, sabes? Non, polo que teño falado con xente da industria, incluso en outras conferencias con outros compañeiros, case sempre só traballan co editor, eles envían os debuxos e o escritor di, pois me gusta, e xa está. Pero eu traballo directamente co escritor. E sabendo que, pois o que me estás dicindo, cando é máis memorístico, como pode ser o libro de María Casares, que é máis realista, ou outro que pode ser máis de imaginativo, non te costa tanto cambiar? Non, a verdade é que non. Eu creo que todo é variante. Sí, pero a ver, eu creo que, por exemplo, como lector, ti cando lees un texto, dependendo da temática do texto, se é máis unha tese ou se é algo máis imaginativo, a túa mente adóptase para visualizar o que tes diante, non? E a min pásame o mesmo a hora de interpretar o texto. En cada historia é completamente diferente. Bueno, pareceme un gran logro, vamos, a mí pareceme eso, ter un pensamento divergente aquí tremendo, que non creo que todo o mundo teña esa cualidade. E cal foi o primeiro libro que ilustrache e que técnica usache nese libro? O primeiro libro que ilustrei foi Bicos e non balas, de Teixeiro, no 2019, creo recordar. Foi as miñas prácticas de empresa. Eu estaba no último ano do máster, do mestrado, e dixeronme que tiña que facer unhas prácticas para poder aprobar. Eu, bueno, pois vale, imos aló. Nada, presenteime con Galaxia e colleron o meu traballo e decidiron que faxera un libro con Teixeiro, que é un dos grandes e pesados, e estaba aterrada. Daquela, como eu era pobre, xa tiña certo material para facer para as clases, tiña pastéis de cores, entón decidín utilizar esa técnica, non? Eso utilicei en ese texto e non voltei a utilizarlo nunca máis. Non che gustou? A min gustoume moito, que pasa que é polvillo. O polvo métese na nariz, tamén mancha moitísimo todo o espazo, non é algo bastante, non é práctico. Vale. Bueno, xa me estás dicindo que non é a túa técnica habitual. Cal pode ser cal é a día de hoxe a túa técnica habitual ou non tes unha técnica habitual
Pois estes últimos 3-4 anos que é o que levo traballado sempre base acrílica e logo lápis de cores, pero a verdade é que gustaríame experimentar máis cara ao futuro, non? Levo moi pouco tempo, traballo moito, pero levo moi pouco tempo, no futuro gustaríame probar a utilizar grafito, collage e incluso facer algún libro digital, non? Que son unha autora tradicional e ese reto de facer algo digital é algo que teño en mira. E non te animas aínda? Sí, pode que un dos meus próximos libros este feito a digital. Porque, pensas que a día de hoxe a maioría das ilustradoras utilizan máis digital que o método tradicional? Creo que actualmente hai máis ilustradores a digital que a tradicional, porque o tradicional é un método que é moi preciosista, non é moi guai ter o teu original, gardalo, o poder traballar directamente coas técnicas, non? Pero as fechas de entrega, as datas de entrega dos libros son moi limitadas, apenas acostumamos a ter de 3 a 1 mes para facer un libro inteiro. Entón, son tempos moi limitados, ao acabado digital é moito máis rápido e permítete corrixir erros. Por exemplo, se a editorial dice non me gusta isto, podes cambialo de cor ou podes corrixir o instante. Ti, se traballas a manual, tens que volver a pintar de cero. E como afrontas ti cando... non sei se algunha vez viste nesa situación e como afrontas se é o caso? Pois, grazas a que teño como unha forma moi específica de traballar e sempre falo moi directamente coas editoriais, sobre todo porque case todas están acostumadas a traballar con autores digitais. Digolle, te mandas unha proposta de proxecto e logo a partir de aí vais perfilando. Eu mando unha proposta de proxecto moi definida, para que teñan claro cal era a composición, cal é a cor e cale todo, para que logo máis adiante non hai ese tipo de correccións, porque para min é unha ansiedade moito máis alá de normal, do meu traballo. Bueno, decimos aí detrás de cámaras, falamos dun feito que te ocorreu así antes de unha data de entrega, que se che caeu auga nun boceto, non? Sí, moitas veces pasa, non? De repente caese auga, manchas de repente con un pincelazo unha cara e tens que volver a empezar, respirar e dicir, non vou chorar e vamos a seguir para adiante. E tes así algún hábito cando te pos a dibuixar? Non, a verdade é que non, depende un pouco do libro, non? Creo que cada experiencia é completamente diferente e non teño ningún ritual nin nada así específico. Bueno, ben, así podes te moldar a calquer momento. Sabemos, consideramos que a paleta de cores é fundamental nas ilustracións. Ti como... Poderíanos contar un pouquiño de xeito que empregas ti por exemplo, en calquer libro? Pois a verdade é que, como ben dis, realmente a cor ten unha importancia vital, sobre todo no álbum ilustrado, non? As cores son capaces de transmitir emocións, sensacións, incluso antes de sequera ler o texto. Ti, por exemplo, se ves unha imaxe dunha nena acurrucada nun espazo e o fondo azul, ti entendes que é calma ou que incluso pode significar tristeza. Se o fondo é vermello, ti podes entender que o mellor hai algún tipo de ameaza ou algún tipo de malestar, non? dentro do libro. Eu sempre utilizo cores moi específicas e moi apagadas, porque case todas as miñas narrativas son de temáticas bastante serias ou bastante reflexivas, non? De recuperación de persoaxes ou de memoria histórica. E case toda a miña paleta é bastante apagada, pero sí que é verdade que, por exemplo, utilizo os vermellos moito para as situacións de ira, cando cubren toda a páxina, pero se son pequenos elementos e son vermellos, case sempre representan cousas bonitas, non? Como unha mariposa ou unha flor. Por exemplo, os azuis representan máis a calma, a tristeza, os verdes a extrañeza ou malestar. Sempre gustame moito utilizar verdes, sobre todo para esa sensación de... non sei se sabedes, por exemplo, as películas Disney, cando aparece un villano, que cor aparece? Verde. O verde, verdad? Ese verde que dache un golpe na cara. De feito, Hades. Exacto. Bueno, é azul, pero cando se enfada non... Bueno, teño esa imaxe para... E case todos os villanos aparecen con esa cor. Entón, son cores moi asociados a emocións, por exemplo, amarelo, a felicidade, o benestar, e a partir dese tipo de cores vas contando unha narrativa, non só co texto, non só co imaxe, senón tamén coa cor. Moi ben, pareceme, telo todo estudiadísimo, non sabía que había tanto trasfondo nesa paleta de cores, pero pareceme moi interesante. Queríamos che preguntar, todo o noso grupo empezou a seguir nas redes sociais, vimos que tes como probas de impresión.
Que importancia ten para ti facer este tipo de material? Como utilizas, vaya? Trouxen unhas poucas, aunque non creo que se vayan a ver, porque son moi chiquirritiñas, non? Como podedes ver. Sobre todo os utilizo para comprobar que o libro funciona ben, porque ler é un xogo, e sobre todo é para rapaces. Os álbumes ilustrados é unha conxunción de equilibrio entre o texto e a imaxe, non? Unha cousa, o texto conta unha cousa e a ilustración conta outra. Nunca poden ser unha repetitiva, non teñen que complementarse uns aos outros. Entonces, agora de ler unha imaxe, os rapaces non poden aburrirse. Tú, por exemplo, se tes unha carga visual nun lado e logo o texto noutro, na seguinte páxina nunca ha de repetirse, sempre ha de cambiar. Se vedes esta páxina seguinte, a carga visual aquí e o texto aquí, e na seguinte a carga visual aquí e o texto aquí. Sempre hai que ter moi en conta como vai baixando a visualización do libro, sobre todo para que os rapaces non se aburran, e para que os teus ollos persigan e se sintan atraídos pola narrativa, non? A verdade non sabía que era así. O sea, que iba a saber eu que non teño nin idea deste tema, pero bueno. Bueno, un dos libros que ilustrache e que máis nos chamou a atención foi o de As lavandeiras de San Simón. A illa de San Simón foi durante a Guerra Civil, para os que non o saibades, campo de concentración de máis de 6.000 homes. E foron as mulleres, de forma desinteresadas, que intentaron axudar, dentro do que cabe, mellorar esa situación, non? Como afrontache ti cando chegouche esta demanda? Pois a verdade é que foi moi interesante. Estivemos como 3 meses recopilando información, sobre todo a escritora, a Mejuto, e a partir de aí comezamos a traballar. Ela fixo entrevistas incluso a xente, familiares que falaban pois do seu avó, do seu pai, que fixo, por exemplo, foi o que levou a barca ata a illa, ou incluso familiares incluso das lavandeiras, non? Hai un espazo como de investigación previo bastante amplo en este tipo de libros, non? Logo, cando o texto me chega, eu teño que coller toda esa información e seguir buscando pola miña conta. Por exemplo, buscar fotos da época, facer unha investigación a través de documentais, de recopilación de fotografías, e a partir de aí intentar sintetizar, porque non creo que agora de facer un álbum ilustrado, ti cando faz unha representación moi fidedigna das cousas, quizáis quitaste do que pretendes transmitir, que é unha emoción, non é contar unha historia. Entón, tens que facer unha sintetización tanto da roupa, do espazo e de todo. Foi 3 meses de traballo, non, de buscar esa visualización específica e logo pois representalo. Pareceme moi complicado, sobre todo pareceme super complicado levar este tipo de temáticas ás crianzas. Que che parece que as crianzas, pareceche importante, supoño que sí, pero esta temática que se traballe nas aulas ou nas casas ou quen queira que compre o álbum? Eu creo que de vital importancia ensinar sobre a recuperación da memoria histórica, porque ti non podes... É moi importante coñecer as túas raíces, sobre todo para que non se volvan a repetir estas cousas. Ti tens que coñecer o teu pasado para que non se volvan a repetir este tipo de situacións, sobre todo na actualidade, cando está a pasar o que está a pasar, non? Eu sempre digo, non, que para poder abrazar o futuro, primeiro tens que coñecer o teu pasado, tanto históricamente como individuo. Ti utilizas os teus recordos, os teus erros, os teus acertos da túa infancia para enfrentarte ao teu futuro, non? A ti mesmo como adulto. E cando como persoas non coñecemos o noso pasado como grupo de xente, é moi peligroso que os rapaces coñezan moito máis as culturas, os idiomas de outros sitios antes que o seu propio, porque se non coñeces o que foron os teus antepasados, o que viveron a túa familia no pasado, como vas a saber como afrontar a túa propia cultura cara ao futuro? Totalmente. De feito, nós aquí estudiando moitas veces, cando se plantexan actividades para as crianzas e demais, sempre como vamos coñecer Egipto, vamos coñecer, que digo que está moi ben, non? Pero moitas veces non sabes que tes aquí, pois, as fragas do Eume, quero dicir, e telas ao lado e pareceme maravilloso. Eu, por exemplo, personalmente non coñecía que na illa de San Simón ocurrira isto, entonces pareceme moi interesante, pero tamén creo que non é unha temática habitual, sobre todo en infantil, en primaria quizás sí ou non,
pero bueno, pareceme de real importancia, pareceme pois estupendo que fagas estas temáticas que as trates e que te animes a ilustrar estos álbumes. Bueno, entonces consideras, así seguindo na mesma liña, importancia a seguir ca nosa cultura e sobre todo tirar pola nosa lingua, o galego, non? Por suposto. Eu creo que hai como unha especie de como de olvido das nosas do que nós somos, non? E de autodesprecio en certo sentido, non? Sempre queremos ser os que falan inglés ou que teñen un mundo moi aberto, non? E non nos decatamos de que o noso idioma permite e abre unha gran cantidade de comunicación con outros países, non? Xa non só con Portugal, senón con outros moitos idiomas que teñen unha raíz moi similar ao do galego. Ese amor pola túa terra ou polo teu idioma é realmente un arma xa non só social, senón tamén como introspectiva, non? Creo que ese desprezo que moitas veces se ten os galegos reflexase moito na autoapreciación de non? E non queres ser o que és, senón que queres ser outra cousa. E falando da promoción da nosa cultura e lingua, o ano pasado fucha a ilustradora seleccionada de entre case 40 propostas para realizar o cartel do Salón do Libro de Pontevedra. Podenos falar un poquinho desta experiencia como viviche? Chorei. Levaba 4 anos presentándome o concurso, 4 anos no que son unha vez que hai de finalista. Ese ano xa non quería voltar a presentarme, porque claro, de intentalo, xa dis, mira, non vou conseguilo, xa está, non? E xusto unha amiga miña dixo, proba, unha última vez. E unha última vez eu conseguín. E claro, cando me chamaron, comecei un pouco a chorar. Foi como, non pode ser verdade. Aparte, a cidade de Pontevedra, eu a amo con todo o meu corazón. E cando fixen as propostas do cartel, fixen como unhas 10 propostas diferentes. Sempre gustame que haya diversidade para que a persoa que o visualiza escolla co que máis se ve representado. Escolleron a proposta, a fixen, e cando a colgaron por todo Pontevedra, eu fun a Pontevedra e gravei cada esquina. Ia e puñame así co cartel en plan, son autora disto. Home, normal, é un privilexio e debes te sentir super honrada, vaya. Seguindo un poquinho na liña de que usas temáticas así pouco habituais, tamén utilizas a violencia de xénero, non? En álbumes como As mulleres que cultivaban néboas, que é escrito e ilustrado por ti mesma, e outras como O Neco, coa escritora Eva Mejuto. Por que crees que é tan importante o tratamento destas temáticas dende a infancia, sobre todo de, por exemplo, a violencia de xénero? Porque creo que tanto os docentes como os creadores pecamos de algo, do paternalismo. Creo que moitas veces infantilizamos os rapaces e creemos que non son capaces de enfrentarse a certos tipos de temáticas, non queremos evitar que se enfrenten a certo tipo de temáticas porque consideramos que non teñen a capacidade ou que non están na idade para afrontalas, non? E non hai nada máis lonxe da realidade. Os rapaces son uns entes con unha capacidade de reflexión e de empatía increíbles, a veces moito máis que os adultos. É moi importante que os rapaces, se sabemos que antes dos 8 anos máis ou menos xa teñen a personalidade, a base da súa personalidade desarrollada, que empecen a ter en conta este tipo de temáticas, sobre todo porque se ti educas no socioafectivo e no empático e invítaslles a reflexionar por que ocurren este tipo de temáticas, que leva a este punto, que provoca que haya este tipo de violencias ou este tipo de discriminacións, ou que fai que a muller teña certos aspectos moi definidos na sociedade, non? Eso non só valles a axudar a non repetir este tipo de patróns tóxicos e pasar polas mesmas cousas que nós pasamos, senón que vanlles a axudar a xestionarse mellor a si mesmos, non? E a ter unha relación moito máis sana con si mesmos e cos demais. Os rapaces, por exemplo, cando son pequenos, os nenos, non se lles permite mostrar emocións, non? E as rapazas permítenlle mostrar certas emocións, non? Ser máis vulnerables, pero teñen que ser as fortes e teñen que ocupar pouco espacio, non? Falaba con unha profesora fai apenas uns meses sobre como ocupan os rapaces e as rapazas o patio do recreo. Os rapaces ocupan todo o espazo xogando fútbol, xogando tal, e as rapazas relegadas en un pequeno espazo. Por que ocurre eso? Non é porque eles de
ciencia infusa lle saia, non, o aprenden, é algo aprendido. É algo que ven, sí, totalmente, de feito falámoslo fai pouco nunha clase falando de que medidas podíamos adoptar nós neses casos, e sí, eu considero que son temáticas que hai que tratar desde ben novos, porque senón, eso que dices tú, a veces parece que as crianzas parece que non, consideramos que non son válidas para estes temas e ao final metémonos nunha bola como se todo isto, temáticas malas non existiran e logo vense ao mellor en relacións que non saben como xestionalas ou elas mesmas non saben que poden ser tóxicas, non? Entonces... Ou collen referencias da televisión que ti como adulto entendes que, por exemplo, poden ser relacións tóxicas, pero eles como rapaces non, e idealizan un tipo de romance que non é romance, é abuso. E creo que é moi importante, sobre todo agora que os rapaces xa aos 12 anos comenzan máis pronto quizás a tener este tipo de experiencias, tratar unha relación xa coas súas emocións e cos demais, canto máis pronto mellor. Totalmente de acordo, o que che digo, igual que o de as mulleres que cultivaban, o sea, o de a Illa de San Simón e as Nevas, parecenme dous libros en plan, bueno, sorprendeume ver ese tipo de álbums ou dedicados ás crianzas, sabes? Non son temáticas que habitúen ou... Bueno, eso. Serías capaz de elixir das túas obras unha favorita? E por qué? Non. Venga, anímate, unha. Non, a ver, depende do día como preguntes. Se me preguntas un mércores, o mellor digoche a Illa de San Simón, porque eu foi o primeiro... Se che pregunto un martes, como hoxe? Un martes, douche a miña palabra. Que anda por aí por adiante. É que cada libro é único, é unha experiencia única e todos falan... Eu tiven a sorte de traballar con escritores que amo e con temáticas que quero tratar. Gracias, non sei por qué, pero nunca tocoume nada que non sentirame eu representada como ilustradora a hora de facer un libro, non? Entón, cada experiencia é completamente única. Se tiveremos que escoller, a ver, A Illa de San Simón foi o primeiro álbum ilustrado realmente que fixen, a miña obra con Eva Mejuto, que é unha grandísima, agora actualmente unha grandísima amiga, foi unha docente que me ensinou, e a partir de aí empezamos a traballar xuntas, polo que comecei a tener tanto amor polo noso pasado, non? E por esa capacidade divulgativa dos libros. E douche a miña palabra, é un libro pois que invita ao erro e á imaginación, é maravilloso. Dende a túa experiencia dentro deste ámbito, cales son as grandes diferencias entre ilustrar e redactar ti a historia e realizar ilustracións para outros autores? É moi diferente o proceso, é un proceso moi diferente. E ti cando traballas con un escritor, tes que buscar un punto intermedio entre a súa visión do mundo, a súa visión do texto e a túa propia interpretación. Non é cando, por exemplo, cando tes un cadro diante, o mellor o pintor ten unha idea moi específica, non? Pero ti como persona que visualiza ese cadro sen ter en conta o que quería transmitir o pintor, ti interpretas outra cousa diferente, non? Entón, a hora de traballar con un escritor, tes que buscar terrenos intermedios, non? Ir falando, tes tamén unha voz externa que te pon límites, que te guía quizás máis hacia un lugar diferente ao que tes ti na túa cabeza. Eu, por exemplo, teño moita tendencia ás metáforas, encántame meter un montón de significancias e de cousas nas ilustracións, non? E ás veces hai que ser un poquinho máis directo, non tan metafórico. Eu, cando traballo soa, teño que ponerme o freno eu mesma, porque non hai unha figura externa que me diga... É o que che vai dicir, que ao mellor a min non che sabría dicir que sería máis complicado. Claro, porque con un es moito... Tes máis límites, máis... Sí, tes máis límites, pero vas máis seguro. Exacto. E co outro non tes límites, pero vas con moita máis inseguridade sobre se serás capaz de calibrar todo. Exacto, sí. Ademais, algo que nos resulta de gran interese é saber como é laboralmente, fora da parte artística, este mundo da ilustración. Cales consideras que foron as maiores dificultades que te atopache? Creo que a maior dificultade ao comezo é entrar na roda é moi complexo, non? Porque cando un editor busca un traballo sempre quere tener algún tipo de referencia anterior. Ti cando traballes para calquer sitio vas con un currículum, nós temos que levar un traballo feito ou algo de referencia, porque non é o mesmo facer unha ilustración que facer un libro inteiro cunhas datas de entrega, non? Entón, claro, eso. E logo actualmente eu diría que manterse. Os pagos de autónomos son moi caros, sí. Os tempos de producción moi rápidos, case non tes tempo, ás veces traballas 16 horas diarias,
e os pagos non son moi grandes nesta industria. Claro, aí xa me acabas de dar pé a seguinte pregunta. Estas condicións no mundo laboral que nos comentas, entre outras vivencias, sabemos que teñen un impacto negativo na túa saúde mental e sobre todo isto plásmalo nas redes sociais, non? Por eso nos enteramos nós. Gostaríanos que nos falaras un pouco de como xestionas eso e sobre todo porque creo recordar que subiras unha historia dicindo que a lo mellor planteabaste facer un parón para respirar. Sí, a ver, o 90% da xente que traballa nesta industria o tes unha persoa que traia, por exemplo, a tua parella que traia os ingresos a casa e ti máis ou menos podes permitirte ese marxe de un mes non cobre ou o mes que ven o mellor, ou tes que dedicar plena e enteramente a túa vida a este traballo, non? Tes que renunciar a sair de casa, tes que renunciar a quedar cos teus amigos e moitas veces tes que renunciar a ter unha parella, non? Ou iso, ou tes un traballo extra. Hai que ter moitísima enerxía para iso. Exacto. Porque ou és editor, ou maquetador, ou traballas de camareiro, ou que sexa, pero tes que ter uns ingresos para poder permitirte facer isto, non? Entón, claro, ás veces valoras o teu soño, o que amas facer. Eu amo con todo o meu corazón facer libros, eu creo que o que máis me apaixona na vida é o meu soño, é o meu fogo interno, non? Pero claro, planteaste tan... Compensa. Polo diñeiro que ganas, que é moi pouco, polo que sacrificas a tua parella, aos teus amigos, compensa. Bueno, agora estou unha etapa de reinterpretación do meu traballo, non? E sobre todo traballar a tradicional leva moito máis tempo bueno, hai que ver se compensa ou non compensa. Podrías, non sei, digo, a lo mellor un equilibrio. Claro, é que hai que buscar un equilibrio, pero o diñeiro sempre está de por medio. Xa, non, chego a contar aquí estudiando e traballando, ao final, cos horarios que temos aquí, tamén teño que traballar de camareira, que non é por desprestigiarme moito menos ese posto de traballo, pero ao final, pois cuidando nenos, non penses que está moito mellor valorado económicamente, entonces, bueno, no mundo da noite, pois sacas aí unhas peliñas e dache para viver, porque senón, e tal como están ahora as cousas, e non vamos falar diso, que non vimos eso, pero, bueno, evidentemente non o sabes, porque ainda os programas non están disponibles, pero no penúltimo programa tuvemos de convidada, no penúltimo, sí, a Nuria Díaz, e respondeu a pregunta de podes dicirnos algún nome dun autor ou autora ou ilustrador que admiras polo seu traballo, e saliu o teu nome. Como te sintes? É que Nuria é un amor. Nuria é unha compañeira maravillosa na industria, levome moi ben con ela e fixo que o dixo un pouco por ser boa persoa comigo. É un amor. A ver, sobre todo síntome moi afortunada, porque creo que vendo outras xeracións pasadas de ilustradores, escontando historias de xente que agora ten 40, 50 anos, había moita competitividade entre eles e non se apoiaban tanto. Sen embargo, a miña xeración, polo que eu teño visto, temos moitísima unidade e falamos moitísimo entre as escritoras, ilustradoras, avisámonos de certos sitios ao mellor onde non é moi adecuado meterse, intentamos axudarnos cos gastos en papéis e tal, ve aquí porque é moito máis barato, recomendoche moito isto, non? E creo que hai unha comunidade moi fermosa. Isto, non sei, síntome moi afortunada de que me tocara nesta xeración. Que sorte. Sí. E ti, diríasme con que ilustrador gustaríache traballar? Ou escritora, vaya, así alguén que teñas en mente como soño ou a... Gustaríame facer un libro como de unidade entre todas as ilustradoras galegas coas que me falo, como un texto como liña que nos unha a todas e que todas puxéramos un graniño, unha ilustración, por exemplo, un poemario ou un libro como collage, non? Creo que sería moi bonito, non, poder ver todas esas voces xuntas. Pois pareceme unha proposta, así que ilustradoras galegas, animadevos. E así, para rematar xa a entrevista, gustaríanos que nos deras un consello como futuras docentes a hora de tratar a literatura nas aulas ou, bueno, quen este escoitando este programa nas casas. É que eu creo que deberíades vos enseñarme a mí, non? Non creo que tes moitos coñecementos que acabo de quedarme en plan, non sei quen está entrevistando a quen, a ver se me vai deixar esta persoa desnuda aquí. A ver, eu que me gustaría dicir, non, pero máis que como docentes, como persoas,
é que nunca deixedes de ser persoas imaginativas, actuais. Creo que é moi importante ás veces cando nos facemos adultos, non deixamos un pouco de lado esa parte infantil ou esa parte quizáis máis empática, non? Eu vin moitos docentes que collían o mesmo planning e o aplicaban para todos os anos, da igual cantos anos pasaran, non? E as xeraciones cambian, os intereses cambian, e creo que precisamente por iso hai tantos rapaces que teñen tanta repulsión hacia a literatura ou hacia os libros, porque recomendan cousas que non ten nada que ver coa súa xeración. Creo que é moi importante que seades comunicativos e preguntedes que vos gusta, que temas os interesa, non? E a partir do que vos querades ensinar podes buscar un punto intermedio non que teñades unha literatura máis actual pero cos criterios que querades ensinar vos, non? Creo que é moi importante chegar a ese tipo de conclusións ou de puntos cos rapaces para que, sobre todo no futuro, non coñan ese asco aos libros. Porque eu, a ver, non podo, o sea, sí e non, mentiríache se che dixera que non teño ese, porque ao final durante toda a etapa formativa obligábante a ler libros que é o que dixes ti, que a lo mellor non tiñan que ver ca realidade que estábamos vivindo, que considero que hai libros que a lo mellor non están, pero telos que ler por cultura e tal, pero tamén ofrecer outras opcións. Outras opcións, sí. Porque senón ao final pois acabas asqueando e logo fora da aula non les. E eso sigue cos anos e cada vez é peor porque non tes tempo, porque o mundo vai moi deprisa, entón non... Sí. Bueno, pois xa para rematar a entrevista vamos co noso reto, que é contestar a 34 preguntas nun minuto. Vale. Son bastante competitiva, confío na túa capacidade. Ai, vou chorar. Deixote beber. E cando me avisen, damos comezo. Praia ou montaña? Praia. Peli favorita? 12 homes en piedade. Doce ou salgado? De Salgado. Libro que marcou a túa adolescencia? O colliño branco. Comer ou dormir? Dormir. Debuxar en papel ou digital? Papel. Escribir ou ilustrar? Ilustrar. Animal favorito? Perro. Animal menos favorito? Araña. 7 por 8? 15. Animal fantástico favorito? Unicornio. Gryffindor ou Slytherin? Slytherin. Escritora coa que che gustaría colaborar? Ledicia Costas. Álbum ilustrado favorito? O Pato da Morte. E conto popular favorito da tua infancia? O colliño branco. Un número de 1 ao 10? 7. Serie de animación favorita? Hora de Aventuras. 5 menos 4 máis 1? 3. Ler en digital ou en papel? En papel. Último libro que liche? Momo. Última peli? Vamos, sobra. O Castillo Volante. E última serie? Big Mouth. Somos unhas cracks, chocas. Pois, hasta aquí a entrevista. Moitas gracias por estar aquí. Encantoume falar contigo. Ojalá ter máis tempo para falar, porque sei que terías moitas cousas que enseñarme e enseñar todos os que están escoitando. Moitas grazas a vos. Así que, moitas gracias por estar aí. Se vos gustou este programa, non esquezades suscribiros ao canal. Temos máis redes sociales, aquí en YouTube, en Instagram e blog, co nome Petiscando Libros. E gracias por estar aí. Nunca deixedes de petiscar e vémonos no próximo episodio.